por ti, Mati, e polas mulleres asesinadas polo terror machistas va este poema. Así estamos, consternadas, rabiosas, aínda que esta morte sexa un dos absurdos previsibles. Da vergoña mirar os cadros, os sillóns, as alfombras, sacar unha botella do frigorífico, teclear as letras do teu nome, Mati, na ríxida computadora que nunca estivo tan pálida. Neste ano houbo tres veciñas do Ferrol, tres mulleres asasinadas polos seus compañeiros, maridos ou exparellas. Este é o caso de Matilde Herrero Barcia, Mati. Así se chamaba esta veciña nosa. Moitos e moitas das que estaban en Ferrol e o mellor, algunhas das persoas que estades hoxe aquí en Vigo, a coñecíades ben. Era unha muller traballadora que, a pesar das dificultades, sempre foi quen de sacar adiante a súa familia. Ela puxera denuncias por malos tratos no ano 2006. Estivo separada do seu asesino 2 anos, pero volveu con él. Intentou uno de novo. Pensou que o podería cambiar. Mas a realidade é teimuda e non se pode volver co maltratador. Lembradeo todas. Non é posible e non se pode ceder. A denuncia, desafortunadamente, tampouco garante a seguridade das vítimas. A policía, a xustiza, as institucións non son quen de poñer todos os recursos necesarios para facilitarlle a saída desa situación de violencia ás mulleres que a están sufrindo. Pero hai responsabilidades, por un lado, políticas, neste caso do Partido Popular, no goberno galego e no goberno do Estado español, que está a recortar todos os dereitos e todos os recursos dos que dispoñíamos as mulleres, así como as campañas de sensibilización da sociedade contra a violencia machista e, por outra banda, a sociedade en sí mesma. Porque non nos engañemos, nin as leis, nin as tribunais poden solucionalo todo. Todas as persoas que estamos aquí hoxe e moitas que non están, condenamos este acto pola súa brutalidade e fatal desenlace. Pero temos que ser conscientes de que a este tipo de accións sempre lle acompañan condutas que igualmente teñen que ser condenadas dun xeito unánime e sen fisuras por toda a sociedade. Hoxe só quedan lamentos, pero tamén hoxe é un día para a esperanza de que Mati sexa a última asasinada por ser muller. Vergoña ter frío e arrimarse a estufa como a sempre, ter fame e comer esa cousa tan simple. Da vergoño o confort cando ti caíches, Mati. Ti esa nosa conciencia acribillada. Así estamos, consternadas, rabiosas. Claro que o tempo, a abafante consternación, iráse nos pasando, pero a rabia quedará, farase máis limpa, e xuntarémola a todas as rabias que nos moven e que mantemos acesas por cada muller asasinada polo machismo. Manteremos acesa por ti, Mati. Acabar coa violencia machista ten que ser un compromiso de todas e de todos. O machismo mata, non sexamos cómplices.